Na fábrica de Masó estou deixándome a vida. Mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. De tanto empacar anchoa traio as mansiñas perdidas. Mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. E cando pasa Manuel e nos encontra charlando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. El ponse moi colorado, leva unha hora chillando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. Empacar, escunchar, dar servizo, rascar, rapar son unha das labores que facían as nosas avoas nas conserveiras da vila de Cangas. A que máis destacou foi Masó, a que vemos ao fondo. Tamén estaba Darbones, na garita, e onde está agora frigoríficos, estaban as naves de Cervera. As nosas avoas traballaron dende moi novas nas conserveiras. Coa idade que temos nós agora, deixaron moitas horas das súas vidas nas conserveiras, e o que hoxe somos debemos a elas. Algunhas das conserveiras que aínda seguen en pé son a Darbones na garita e onde agora esta Habana estaba de Legarda. Había pouquinho de comer e pasábamos fame. Tanto pasaban fame os pais como pasaban fame os fillos. E cando mirabas un cachiño pola Pascua, un cachiño de roscón dun rapaz, caía a chavada. Pois mira, meu pai era mariñeiro. E miña nai toda viña na casa, pero cando viñeron os fillos tamén foi a traballar. Aldiña de San Pedro, aldiña de San Pedro, dende lonxe pares vila, tes unha flor na entrada, e un carabel na salida, e un carabel na salida, ai la lelo, ai la lalo. As nosas avoas comenzaron a traballar con 12-13 anos en fábricas como as de Eiroa e Legarda. Viñan de povos e lugares veciños de Cangas como dende San Pedro, San Roque e o Castelo, ata beira do mar, onde se situaban as conserveiras. Daquela, nos anos 50, aínda teñen andado descalzas. Eu recordo ir na casa que a miña bisaboa, o pai, lle fixeron as tocas de madeira para poder ir traballar. Digamos, calciñas para Masó, onde vemos descansa bastante. Despois, máis tarde, xa levábamos uns soques. Por na calle Real facíamos un ruído, minha madre, con soques a traballar. Chegábamos alá, cansados de tanto soque, de tanto ruído. Rosiña anda descalza, Rosiña porque quería. Rosiña anda descalza, Rosiña porque quería. Ao pé do mar había moitas conserveiras. O que hoxe a avenida de Bueu, Montero Ríos, antes estaba teigado delas. A miña avoa comezou a traballar na de Eiroa, o donde está a Rúa Fomento, e unha compañeira súa na de Legarda. Empezaron dando servizo, é dicir, axudando as máis veteranas. Pois nada, que con 13 aniños mamá díxome a pentina: tes que ir a traballar, filliña, porque o que trai teu pai pola porta para dentro era un pulpeiro, e iba ao bonito cando era na cosecha do bonito. Pois o primer traballiño levou a miña nai con a fábrica que había ali no Forte, de Chava Forte, que era cerca de Rodeira. E fun con ela a dar servicio, tirar parrillas, poñer parrillas. Outra cousa non sabía facer, nin era con miña xente tamén que había. Fui a dar servicio, a despois un ano e pico, e si. Despois, entonces, xa fui unha rapaziña que xa tiña os 14 anos, e fui a Pircita, Masó. Traballei en Eiroa, onde é os a calle de Fomento. E os 14 anos marchei para Masó. Na do Bobo, aquilo era unha esclavitud, a verdad. Estábamos todas molladiñas, ca barriga mollada, pingandiño, de moura e todo. Aquilo era moito. Nadie no Cervero traballei moi pouquiño. Nadie naxo xa traballei ben. Xa traballei dando servicio, pero moi ben, todo limpiño, todo ben, moi ben. Sí. Eu só traballei na de Masó. Con 14 anos, moitas mulleres empezaron a traballar na factoría conserveira de Masó.
porque era a idade na que xa as podían asegurar. Era lá polo ano 1945. Ves, Alba? Aquí estaban as oficinas onde lles tomaban os datos para logo contratalas. Isto que me dis coincide co que eu escoitei a miña veciña, que de boca en boca circulaban a noticia de que necesitaban xente na de Masó, e daquela viñan as rapazas a solicitar emprego. Despois fui para Masó, aos 14 anos, oíamos dicir que facían sitios para ir a traballar, entonces fomos unhas cuantas, e fixemos sitio, éramos 5. Nos fomos a pedir sitio, fomos a ir a ventanilla que nos dixeran que era Eugenio, foi que nos preparou os papeles, todo ese Eugenio. Os anos que tiñas, dabase todo, filla de quen eres, sí. Os irmáns que erades, todo, como se fueran a la identidade, sí, vamos, que se marchamos para casiña contentísimos, porque nos xera que sí, que se nos mandarían recado, tardarían 15 días para darnos recado para ir a traballar xa. E xa fomos traballar seguido. Estas rapazas comenzaban a súa andaina laboral dando servizo, axudando as mulleres veteranas, traían peixe para poder empacar, estropallos para rascar a anchoa, panos para secala, aceite para botar nas latas, facían horas extras, velaban noites. Como nos gustaban tanto traballar, éramos traballadoriñas, claro que éramos traballadoriñas, e os encargados que nos miraban, pois xa sabían tamén. Entonces, antes de empezar a xente a traballar pola mañá, íbamos unha hora antes a colocar todos os platos e poñer as mesas listiñas cos platos cheos de peixe, de anchoas, a rede, o peixe todo o servicio que facía falta, as tinas, todo que facía falta. E despois, cando entraba a xentiña, a xente toda, cando pitaba o pita entraba a pantalla a xente, xa tiñan todo colocadinho ali, nas mesas. Daquela, que nos conte Maruja o que era dar servizo. De rapazas, ao entrar, como non sabíamos facer outra cousa, poñíanos a dar servicio. Dar servicio, traballando na anchoa, era botar o peixe nos platos, botar o estropajo na mesa. E despois hai que retirar o estropajo sucio, e ir a lavalo, e ir a botar outro limpio. E volver a encher os platos de peixe. E despois hai que vir a barrer todo, hai que limpiar todo. Nena, chamábante. Nena, ou chamábanche por nombre, pero máis ben chamábanche nena sempre. Dame servicio. Levabaslle trapos, levabaslle os paños, vaya, levabaslle as latas, o que lle fixera falta, o peixe, o estropajo, o que lle fixera aceite, o que lle fixera falta. Agora Argentina, contanos, tío, que era traer os panos de secar. Cando terminábamos de rascar as anchoas, e de cortar a barbilla e todo iso, abríamos, e tiñamos que ter os paños para poñelas ali e para que tuveran sequiñas, porque as anchoas si tiñan que ir moi sequiñas para as latas, ou para as latas ou para os latón, porque fora, depende do que che puxeran os encargados. Entón, cando non tiñas paños! Veña paños. E ti, dale tiqui, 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 tiqui. Chegaban a traballar, tiñan os platillos todos cheos ali, empezabas a rascar contra a cobisa, a rascar o pescado e todo. E veña, enseguida acababa o plato, para que puxeran outro, cando se acaba o plato, chamaban peix. E entón, despois, claro, os pañinhos todos secos, empacaban. Unha fila, outra fila. Ao chegar ese a mitad, pedían aceite. E xa había que estar moi atento a prepararlle o aceite, que non podían estar parados ni un segundo, senón xa a prima ese marrá, dixo, vamos nós, xa non funcionaba. O tempo era ouro. Sempre estaban pedindo aceite, panos, peixe, estropallo, habería moito ruido. Jaleo de a xente, non facía jaleo a xente. As veces os encargados non se enteraban. Pois se enteraban os encargados, xa che berraban e ti que estabas a dar servicio, que llavas servicio a xente. O único ruido que había na fábrica era das máquinas. As máquinas da arriba. Maquinarias todas. E había moitas máquinas. As latas facían moito ruido. As latas a baixar, porque baixaban os papeles a cortar arriba. Tamén cantábase. Bueno, había ruido nesse sentido que non quería que estuviera charlando ni nada, non? Cantábase hasta certo punto. Sí, para cantar tiña que ser de noite, porque de día non cantabas. A Argentina gustáballe moito. A mí gustaba moito traballar na anchoa. Como vos chegaba a anchoa? Empacabas en barriles, se les decir, porque non iba a
A anchoa non iba a bruto, iba ben colocadiña, toda ben colocadiña, unha vira, bella sal, outra vira, hasta chegaras arriba ao barril. Entón, aquel tempo de proceso de curación, estaba nun sitio apartado, e cando estaba curado, viña para dentro da empresa a traballala. E unha vez na mesa, que facíades co peix? Había que rascala, e despois, cando dicía, a vera, hai que ir xa traballando este peix para empacalo. Había que cortar a barbilla, abrir, e poñer en pañiños todo para secala ben a anchoa, e despois empacala. Latóns, depende como quixera a empresa, ou ben latas ou ben latóns. Ás veces, unhas axudaban as outras, non si? Bueno, porque a mellor alguna persona non somos todos iguales, se queda un moi atrás, entonces, se ti che sobran latas, pois, camufladamente pasabas a aquela persona. Que sucedía cando non saía ben o traballo? Se non valías para estar na mesa, non te querían na mesa, No. Traballar chopes. E que era un chope? Pois un chope, por exemplo, cando vas para mandante a venga a encalzar nas parrillas xe bonito. É un chopazo, era un chope, era un chopazo sucio e traballar muitísimo, porque chegabas a casa reventado. Había unha festa, e eu quería ir á festa co meu novio. Entón, collín e salín, a xente velou e eu salín. Entón, Herminio colleu e pillou o encargado, pescoume e dixeme, a onde vas? E dixenlle eu teño que salir agora. E dime, non podes salir. E dixenlle, eu teño que salir agora. E non me dixo nada, deixoume salir. Deixoume salir no outro día, ao entrar, chope, a descansar bonito. Vou entraballe por un lado, era o mismo que lle entrara por a chiminea, que lle entrara por arriba por onde fora. E min sempre me pescaba aos piores sitios. A embalás, a botar parrillas, os piores chopes que había, chupaba eu, durante 15 días. Ese era o castigo que nos deu. Durante 15 días, chope seguido. As cabezas bonito. Tuve 8 días coas mansiñas desfeitas, hasta aquí arriba. Porque ao meter a cabeza, sí, as jallas que tiña, as mans desfeitas. Traballabades máis rápido para facer os cartos, non era así? Sí, chamaban marrajo, pero o marrajo tanto era na anchoa, como era na sardiña, como era en toda. Todos tiña prima. Todos tiña prima. Seguido sin parar, sí. Mas apuraban tanto, eran... Porque había un tope, ¿no? Había que chegar tantas latas para chegar aquela prima. Entonces ti dabas que aquela ansia de chegar, e se moito se che sobraba algo, ainda lle dabas a compañera que o mellor iba a mesa atrasada que ti. Entonces, cando terminamos pola tarde e ibas a picar o cartón no reloj aquel, a fichero, xa tiña esa tiriña, unha tiriña blanquinha colgada ali, canto ganache de barrajo del día. Despois de procesar o peixe, metían nun latas, é dicir, empacaban. Tamén empacaban mesilóns, berberechos... Pois mira, van pagar a sardiña, iban as parrillas por unha circular, unha mesa que chaman a circular, e iban as parrillas todas colocadas así por medio. Era unha máquina que estaban sacando parrillas libres, e outra chavaliño ao lado colocando as cheas, pero a circular non estaba parada nunca, que andaba sempre seguido. En a esquiniña da mesa había unha chavala sacando as parrillas libres que a xente ya se liberaba a vaciar xa no empaque, e outra colocando as cheas na mesma esquina. Unha saca libre aquí e outra enche ali. E sempre estaban servidos con esa circular, sempre estaban servidos. O fundamento da circular era unha máquina, non? Entón, esa máquina facía rodar sempre, ron, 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 e ti, o que necesitabas, xa te traía a máquina. E tiña que coller a parrilla e baixala así, enganchala nos ganchos que había. Entón, cortaba ya o pico da cabeza, e picaba ya o rabo, e puñese en cima da mesa. E pasando un montiño así de peixe limpio, entón me empacaba, metía na lata. E na lata facía un plato de latas, e que o plato de latas viña apuntado, e apuntaba yo. E ti tiñas que botar outra vez arriba na mesa, mesma circular,
botar o plato cheo arriba de latas, e baixar outro vacío, e volver a empacar. E o mixilón collíase, había que eu desgraneino e empaqueino tamén. Desgranalo, collías a cuncha, sacabas a barba que ten, e metíalo nunhas bandesas que había, e era así. E despois empacalo, era o mismo, por a circular, baixabas a bandesa, empacabas, e despois botabas arriba outra vez. E o mixilón tiña que ir coa cara máis bonita por abaixo, porque se lle das volta a lata, ese é a cara bonita por arriba. E por arriba iba o máis aquelado, non? O sea, non iba desfeito ni nada, pero o máis feo. Aquí, no interior da fábrica, traballaba a miña tía Maruja, nas máquinas de cierre, porque logo de empacar o peixe había que pechar as latas. A máquina de cierre había que ter moito cuidado cas latas que foran ben, a que se entraran ben, pero tiñas que ter a máquina con tapas. Había un aparato que metías un montón de tapas e sería alto. Entón xa a pasar a lata, e xa aceitaba a lata, a máquina se aceitaba, tapaba e cerraba ao mesmo tempo. Tiñas que ter moito cuidado, que foran as latas con aceite, e que fora a tapa ben, centrada na lata, e que cerrara. E despois as latas cerradas pasaban unha lavadora, e a lavadora xa caían dentro dun carro as latas. O tipo de envase evolucionou co tempo. Ao principio era de follalata, logo cambiouse a aluminio. O sea, a produción de conserva ten unha evolución. Tamén a lata non é a mesma que tiñamos aí 30 anos ou 40 anos que a que temos na actualidade. Vemos, por exemplo, esta e vemos o cambio, a forma, incluso a distribución dos colores, das cores, que é completamente diferente. Inda, aunque as dúas teñen a mesma técnica de construcción, que é un corpo soldado por un extremo e unha tapa tamén soldada completamente pegada a ela, que é no argot da conserva dicimos decollaje, pegada. O paso seguinte, que é a lata embutida. Esta lata xa non ten esa parte soldada, sale do propio desarrollo, someter a plancha de ferro, a plancha de hoja de lata, sometela á presión do troquel, sale a forma da lata sin necesidade de facerlle ninguna soldadura. Con isto que se consigue eliminar o plomo do contacto co produto alimenticio. As latas están listas. O seguinte paso é preparar os pedidos. Estabas en expedicións, non si, aboa? Si, estaban expedicións. Entrábamos, ao frente están os ficheros, collíamos o cartón, fichábamos, pasábamoslo para outra parte, e o puesto de traballo. Ali nos tiñan unhas mesas preparadas coas latas todas, ou ben para etiquetar, para estuchar, e logo daban-nos os pedidos, e tiñamos que facer as marcas, tiñamos unha máquina, como un reloj, facíamos as marcas, e logo os pedidos marcábamos as cantidades os compradores, para quen eran. Logo había que repasalo todo. Eu era encargada de facer as marcas e nunha ocasión pois fixen mal. En vez de facer chipirones en su tinta, puxen chimpirones en su tinta. Cando os señores que cargaban o balandro xa estaban no balandro, se deron conta, hubo que sacar todas po muelle, rascalas todas e volvelas a marcar. E a min como castigo me mandaron outra vez facer a marca outra vez. E sin proba ninguna, a ver como me salía facer a etiqueta. E me saliu ben, non me berraron, non me castigaron, non pasou nada. O que pasa é que despois, durante moitos anos, fui unha chica de los chimpirones. Mociñada la de arriba, con que peina de los pelos. Mociñada la de arriba, con que peina de los pelos. Con a erviña do monte, que lle chaman tromentelo. Facían horas, traballaban o marrajo, e pola semana facían o cocío. Cociñar, lavar a roupa, lavar a lousa, coidar os fillos e traballar na beija. Chegar cansas, moi cansas, a noite. A lavar a roupiña de noite, a onde está o pabellón Os, que por ali pasa un río. Cada vez que sentíamos un arrubido, xa pensábamos que era alguén que nos vinha atacar. Íbamos ao río, el traía un farolín para alumbrar,
Eu lavaba, que casi era roupiña menuda, toda, de pequenas. Non había agua na casa, non había nada. Cando viñan os barcos do mar con sardiña, chamaban para a xente para ir a traballar, e pitaba unha pitada, cangas e balea. 2 pitadas, cangas, balea, darbo. E 3 pitadas era para todo o personal. Cangas, balea, darbo, aldán, coiro. Parecíamos gabotas a entrar na fábrica para ir a cortar o peixe. E a que máis e a que menos todo o mundo corría para coller os mellores puestos. Para poñer nos mellores sitios, para cortar. Se estás ao primeiro, cortas máis. Se estás ao final, cortas menos porque non se chega peixe. A primeira bicicleta que veio para Masó, tuve na eu. Me comprou meu pai, valeu-me daquela 2.000 pesetas. Xuntou na el pouquinho a pouco, e comprou unha porque traballaba moito e non quería que fora correndo, que chegaba coa lengüiña de fora, cando chegaba a fábrica a picar o cartón. E como iba con miña nai a Beixa, a cavar no millo, a regar, moitas veces, o día do meu santo, sempre nos tocaba a agua. Eu levantaba as 3 da mañá, iba con ela a regar, pitaba má só, corre para a fábrica a correr. Entón, meu pai, despois deuse conta, comprou unha bicicletiña, e iba na bicicleta. E ao chegar a Cervera, vin un tomba por medio día que a comprou, esparreime, rasquei todas as perniñas, toda a cara, pero eu fui para traballar igual. Na fábrica existía un dispensario médico onde se atendían urxencias. O practicante limpioume a cara, botoume crome, que daquela non había betadine, e fui para traballar con mandilonciño, as perniñas todas rascadas, e depois, cando pitou a fábrica ás 12:30, fui para casa na bicicleta outra vez. Nas fábricas, tanto en Bueu como en Cangas, había unha clínica de urxencia atendida por un técnico sanitario que, bueno, a función era pequenas curas, pequenos accidentes, pequenas tal, ou personas que ao mellor tiñan que inyectarse dunha maneira periódica, entonces a unha determinada hora deixaban o traballo e viñan a inyectarse. Ademais destes asistentes técnicos sanitarios titulados, había un médico titular que facía unhas visitas periódicas e, sobre todo, facía os análisis clínicos. El, todos os anos, todo o personal da fábrica estaba obligado a pasar unha revisión médica. Deu a cousa de facer os análises máis ou sabes? Os análisis, e nós, claro, non sabíamos nada, nin como era, nin como non era. Viñan as do Aldán, tiñamos mantenores, desos dábamos todos ali dentro, non sabíamos, en couriño ali todos esperando para facer o análisis. Nada máis que era taparse un poquinho con mandilón e todo farrapeiro vai, para facer o análisis de sangre. Sabedes que facer o cotío, traballar fora da casa, ao mesmo tempo consumíalle todas as horas do día. Logo viñan os fillos, e como non lle podían sacar máis horas a xornada, a empresa decidiu crear unha gardería para atender os fillos e fillas destas traballadoras. O artículo 36 do Regulamento de Réximen Interior do ano 39 di: guardería. Es propósito de la empresa, teniendo en cuenta el alto porcentaje de mano de obra femenina, la instalación de guarderías infantiles que permitan a las madres dedicarse con tranquilidad a su trabajo sin zozobra del posible abandono de sus hijos. A guardería púxose en marcha en Masó 15 anos máis tarde, no ano 1955. E, efectivamente, foi unha... Ali, os rapaces, con cargo ao presuposto de Masó, por supuesto, eran atendidos, alimentados, cuidados, estaban atendidos por personal especializado e semanalmente viña un pediatra para revisar a situación dos rapaces. Mira, Rubén, aquí era a guardería, onde traía a túa nai, a Nando e a Pili. Deixábamos pola mañán, viñan desde 0 hasta os 4 anos. E traíamolos pola mañán, collíamolos a noite, aquí comían, aquí dormían, merendaban, había un pediatra un día a semana, os que lle daban a teta tiñan a media hora o tempo que necesitaran para eso, estaban moi contentos. Cando cumprían os 4 anos marchaban tristes para casa, que lle gustaba estar.
aqueles que estaban en edad de lactancia, a nai dispuña de un tempo para ir a darlle de mamar ao neno ou a nena. Con esta medida, Masó, adiántase 20 anos a Lei de Relacións Laborais. A ver, eu das miñas vivencias da gardería non me lembro de ningunha. De ningunha. Teño moitos recordos de falar delo na casa, moitísimas veces. O que si me acordo, e coñezo e aínda a día de hoxe me saluda, é unha das nosas cuidadoras, María Dolores. María Dolores. Acórdome, os primeiros recordos que teño de que nos bicaba pola rúa cando a topábamos, pero que non recordo nada máis. Sei que se fala moitas veces na casa que era moi cómodo traernos, deixarnos aí e recollernos despois, pero vivencias dentro da gardería, ninguna. Cando os rapaces alcanzaban a idade escolar, deixaban a gardería e viñan á escola. Pois a escola de Masó empezou, creo que no 50 e pouco, 53, 54 aproximadamente, e se facían as clases, eran xuntas, nenos e nenos, no ático do hotel. Entón, despois, truxeron un profesor, a profesora era Doña Sagrario, o profesor Don Paco, e separaron, arriba no ático, separaron nenos e nenas. Logo se pasou ao baixo do hotel, donde era o bar, e supoño que serían uns salóns ou uns comedores ou así, e aí se seguiron facendo as clases, nenas a un lado e nenos a outro. Se tiña un só libro, unha pizarra, cun pizarrín de manteca ou de pizarra tamén, e despois tiñamos uns pupitres moi antigos que se tiña o tinteriño e a pluma, e aí hasta, pois, cuarto de primaria, que despois foi xa cando se abriu o San Roque. E a compra, facer a compra. Nestes edificios tiña un economato. Eralles máis barato que as outras tendas. No economato había de todo, o que pode haber nunha tienda. Xabón, paños, de todo que pode haber nunha tienda. Entón, moitas latas salían truchadas tamén por os golpes que levaban, as latas. E truchabas un pouquinho, non? Entón, esas latas se van ao economato e vendían as máis baratas. E nosotros íamos a comprar. Masó dispón un equipo de cociñas nas fábricas para que o persoal que era de lonxe e que non tiñan tempo a ir a comer a súa casa, pois truxera alguna comida, poder quentala ali, ou ben, cousas sinxelas, mandalas facer ali directamente nestas cociñas. Si antes vivías ben, agora vives mellor, comendo un plato de rancho no comedor de Masó, no comedor de Masó, no comedor de Masó. Si antes vivías ben, agora vives mellor. Comíamos ali, había unhas cociñeiras que unha estaba para facer o rancho, que era onde a multitud da xente toda comía do rancho. E había xente un poquinho máis delicada que podía traer da casa, traía o peixe para que lle fixeran ali, deixaban a notiña, e facían e deixaban así, os encarregados e todo iso, sabes? E tiñamos o plato, ela collía a cuchara, botaba xa no plato, e a veces casi pasabas mal, porque daballe un varexiño o plato e decía ao redor, e como o rancho tamén xa era soltiño, que non era espeso, enchía o plato e non levamos nada dentro. Iba todo variado así pos lados. A cociñeira que temos dalle un varexiño prato para que parezca moito, porque dicen que é barato, porque dicen que é barato, porque dicen que é barato. A cociñeira que temos dalle un varexiño prato. Outro paso importante, para min o máis importante na prestación de servicios sociais que dou Masó, foi poñer a disposición do seu persoal unha asistenta social. A primeira asistente social que hubo en Galicia. Eu dicía, mas todas, a esta muller que ven aquí. Entrou ali como inspectora, a mirar a todos os sitios, para cá, para lá. Me explico, pero pasou así o tempo, e cando nos dixeron que era
que viña a asistente social. Empezamos xa a preguntar con as fotos o que quería dicir iso, daquela non foi unha das primeiras novedades que iba só tamén truxo que era para mirar a xente que estaba enferma, para calquera problema que houbera na empresa que lle dixéramos a ela, para poder solucionalo e todo iso, non sabes? E fomos cando dixemos a señorita Sota, que foi unha muller que bastante axudou a enfermos e todo, Un pouco a miña historia, pois é a historia de moitas dúcias de rapaces e rapazas de Cangas que nun momento determinado, falamos de finais dos anos 60, 70, non tiñamos posibilidades de estudar máis aló da escola unitaria de cada aldea, non? Con moitos de nós, pois procurou nos becas, procurou axudas, moveu papeleo, que era cousa que as nosas nais evidentemente non podían facer, para conseguir que puderamos seguir estudando, non? Si hoxe eu son mestre, pois gran parte da responsabilidade, dito así, era a señorita, non? Na playa da Congorxa hasta a playa de Rodeira xa non se pode bañar ningunha moza solteira, porque a flor dos madrileños escapan a todo trote, que se poden infectar coa grasa do cachalote. Antes que estaban os moros, a cousa iba mellor, agora están os de Nerga, non se para co fedor. Este ano xa andas bolas, xa non van a saber. Hola, que se te acabe. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Bien. Bienvenidos. ¿Cómo están ustedes? E vos que facedes aquí? Estivemos pola de Masó. Non entrastes adentro? Non. É unha pena, Moito vos fixeron traballar, mi má, só vivíades para o traballo. Que remedio tiñamos de traballar? Se non traballábamos non había comida. Sabíamos que tiñamos pan na mesa para comer. Vale? Que non é como agora que... Non olvidar nunca Salgueirón, oídes, filliños? Que morra na memoria nosa. Na fábrica de Masó estou deixándome a vida. Mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. De tanto empacar anchoa traio as mansiñas perdidas. Mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. E cando pasa Manuel e nos encontra charlando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. El ponse moi colorado, leva unha hora chillando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño.